A Consellería do Medio Rural e do Mar, a través de Portos de Galicia, investiu preto dun millón de euros nas obras de mellora do abrigo do Peirao de Porto do Son. O presidente do Ente Público, José Juan Durán, visitou esta mañá a zona na que se remataron as obras. En concreto, a actuación consistiu na ampliación do actual dique de abrigo en 30 metros en dirección sur-sur-leste, de xeito que mellora as condicións de seguridade das embarcacións que queden atracadas no interior da dársena. Así mesmo, está xa instalado como complemento destos traballos un pantalán de 39 metros para atraques de 30 embarcacións da sétima lista deportivas na dársena interior do Porto. Sabedes que no seu día puxemos en marcha a través de un estilo de alternativas para mellora do, do abrigo desta dársena, e despois licitamos a obra cun investimento aproximadamente de 950.000 euros e que supuxo a prolongación en, 50, en 30 metros en dirección sur-sur-leste eh, do, do dique de abrigo. Eh, esta esta actividade, esta, esta actuación que eh, se plantexou e se plantexa para mellorar o abrigo da, da dársena, se complementou que a instalación dun, dun pantalán para 30 embarcacións de séptima, de séptima lista e eh é digamos a primeira fase dun ambicioso proxecto que a bandeira o alcalde que conta co co impulso e co apoio decidido do do patrón maior para eh remodelar o borde portuario do de Porto do Son. Eh eu tamén lle pediría ao presidente que bueno, que isto efectivamente moitas gracias, pero que continúe eh, o proxecto este da da remodelación da fachada marítima de Porto do Son e queríamos saber se podíamos con tempo meter aquí tamén pantalans para a terceira, non? Entón, xunto co... co bueno, pues, sacar aquel baixo que temos aí, porque ora, cando veñen estes barcos grandes, pois pues, parece que é un pouco... pouco calado, me parece que é así, non? Eh, xunto con isto, tamén, se si somos capaces de, de meter estes pantalans, pois pues, a verdad que se daría, pois, pues, esta demanda que durante, durante moitos anos levamos aquí en Porto do Son. Eh, nada, pois pues, eh, moi agradecidos á Consellería, eh, que, que, bueno, pois, pues, que estamos moi contentos. O todo que sean melloras dentro do Porto, evidentemente, eh, con leva seguridade e melloran a calidad de, de vida dos, dos pescadores. Esta, esta obra en sí supón pues, unha maior protección a Cia e, bueno, pues, insistir e tomar a palabra tanto do presidente como do alcalde en eh, seguir conseguindo ou seguir eh, eh, solicitando a implantación de dous eh, pantalans aquí tan necesarios que estaban así recollidos no proxecto inicial de remodelación da darse, da na marítima. Esta actuación conta cun investimento preto do un millón de euros se provendo unha partida de fondos europeos FEDER que únicamente pode destinarse a instalacións de náutica recreativa.